María, hoxe vamosme ofrecer unha cousa que non sei se saberei Bueno, pronunciar. di huevo. Polo menos, o mellor o intento cantar, porque ten algo que ver con cancións, non? Pois sí. Mira, titúlase Eu ben bim biribín Eu ben bim biribín. Dixo e ben. é un cancioneiro infantil, pois mira, como pon para dicir, contar e cantar, de Manuel Rico Berea, con ilustracións de David Rodríguez, e contén un CD, porque o CD trae un documento sonoro creado polo Obradoiro Experimental de Música Tradicional e que, bueno, a partir eso das melodías nos vai mesturando esas melodías con, bueno, Populares, con clásicas, efectivamente infantís. co sonido, non? Entón hai rimas, hai encadeados, hai algunha canción, eu o de Caracol, col, col, Colcos, gotos, cor colos niños o nos sol, sol, pois que o teu pai e a tua nai eso, tamén os o da botou. Xoaniña, boa boa, o do Mazarico, Ah, bueno, pero é un ademais recopilatorio deses desas cancioneiros cancións. infantiles que pasaban realmente, son tradicionais, pasaban de pais a Dunha fillos, a vós, xeración a outra. bueno. E ademais, gústame o libro porque ten a letra, unhas ilustracións e tamén a melodía, mira, Sí, trae despois por para acá. que sepa tocar algún instrumento ou Sí, cantar o a través de cantar, parti, de, gatas. da partitura. Entón creo que é moi completo, verdade? Sí, pero ademais é que Pois, eso, non había é o CD moito recopilatorio así, en de cancioneiro cancións infantil pop. popular non había. Eu polo menos teño que repasalas. Porque sí, eu son moi Bueno, hai cantarina, algunhas cando que era che sonan, pequena sempre me pero que cantaban, non. pero Claro. desto que vas Sí, vas perdendo, esquecendo, e ao mellor vas lembraste perdendo, dunha estrofa ou así, pero non de eu todo. vou comprar este libro para non olvidarme, non esquecer todas esas cancións que me cantaban cando era pequena e poder tamén pasar As as novas novas xeracións. xeracións. Pois, a ver se o digo ben. Eu ben vin, biribín. Non o perdan e teñen que ir a buscalo A a calquer librería, librería. a librería Couceiro. Xa saben, pásense por o Couceiro, vámoslo decir, que ademais é un sitio moi bonito. É que é verdade, sempre falamos dos libros e non de onde estamos. Na Praza de Bueno, Cervantes, en Santiago de Compostela, en unha librería emblemática e ademais histórica. Pois, veñan por Eu ben vin, biribín. biribín.